Estivo xa levedando por 2 horas e media, entón quedou así. Agora o que se fai é aproveitar esta fariña que queda por aquí, esténdese así, bótaselle a que quedaba, non toda. E o que facemos é isto. Ben, entón, como ves, sácase toda a que queda de aquí. E xa case non vamos a ter que amasar porque xa estaba prácticamente amasado. Metese un pouco de fariña por riba. Eu agora o que fago é estender isto moito, facer unha gran plancha a poder ser de forma cadrada, pero como saia. Que despois cortaremos cun coitelo para facer os panciños pequenos, os bolichiños. Entón, como ves, non estou amasando, simplemente o estiro, porque total xa amasamos antes. Estiro toda máis que poida. Sin que rompa, claro. Ben, e agora con un coitelo corto o tamaño que quero que sexan os pans. Como ves, é bastante doado de cortar. Córtalo co tamaño que queiras, ou sexa, iso é cousa de cada quen. I no be fool, I no go marry you again. Go for your family, make them marry you. Because if you die, you day where I can't take you now. I'm not gonna go. The wig where you they wear every day, I need to buy. When you want go show another man. Ben, e unha vez xa todo cortado en cadradiños, o seguinte paso que eu fago é en bolsas destas cativas individuais, pois meto porque só colle un, e o conxelador, pecho aquí e o conxelador. O que pasa é iso, eu non tiro a bolsa unha vez que eu isto meto no conxelador e logo
saco e meto directamente no forno, que lle leva pois 30 minutos a moita temperatura ou o que sexa. Eu esta bolsa, unha vez que a uso, unha vez que a saco do congelador e lle saco pan, doulle a volta, lavo-a, deixo así secando, e cando este seca doulle a volta de novo, gardoa e reutilizoa. Polo tanto, levo utilizando as mesmas bolsas dende fai moito tempo para darle a mesma función. E iso é todo. Adeus.